vos e a todas vos por vir. Gustoume moito tamén. Bueno, pois a idea de falar de Jean Genet, bueno, a mí na verdade gustoume moito Jean Genet desde hai moitísimo tempo, non? E creo que é unha das persoas que desde os momentos trasmarigolleros deberíamos recuperar, non? Recuperar porque precisamente este ano se celebra o centenario do seu nacimento e o problema que hai con Jean Genet é que quedou de alguma maneira diluída, non? A súa obra e a súa vida a unha especie de escritor maldito, non? Que, bueno, apareceu aí por os anos 40, 50, non? Que escribía casi pues como guarradas, non? E, bueno, que realmente foi absorbido por certa literatura gay nesa, digamos, digamos, construcción que ten da masculinidade, non? Que é o que nos chegou máis, non? Esa masculinidade que comparte tamén con outros autores como Pasolini, non? Ou como, bueno, non sei, Fassbinder de alguma maneira, realmente Genet axudou moito a conformar o imaginario gay das culturas occidentais, non? Da masculinidade, non? Pero creo que é moi importante ligar esa construcción da masculinidade a un proxecto tamén político, non? Porque se hai algo que está claro en Genet é a unión entre o desexo, a estética e a política, non? Non podemos, digamos, desligar esa idea, esa construcción estética da masculinidade como masculinidade, digamos, antiburguesa, non? Esa masculinidade dura dos baixos fondos, dos árabes, dos inmigrantes, dos presidiarios, non? Como unha construcción dunha masculinidade e un desexo realmente de partir duns determinados espacios sociais para enfrentarse á sociedade que vivía, non? Entón, bueno, pois a verdade é que teño a ser un montón de cousas das que falar, non vou a ser un poquinho caótico porque a verdade é que non teño así como un guión moi coherente, non? Quería un pouco para centrarnos, dar unhas pinceladas biográficas de quen era Jean Genet, non? E moitos o coñecedes, pero, bueno, me gustaría dar un pequeno repaso a súa vida, non? Jean Genet nace en 1910, non? E nace fillo dunha prostituta. Fillo dunha prostituta, aos 6 meses de nacer, a súa nai, porque non o podía atender, o deixa a asistencia pública, asistencia do seu pai desconocido, digamos, un fillo bastardo dunha prostituta, non? E a asistencia pública, digamos, o cede a unha familia de artesanos en Francia, non? Era moi común naquela época que digamos, os nenos que eran abandonados eran cedidos a familias a cambio da manutención, pero estes nenos eran utilizados como mão de obra, bueno, a cambio da manutención e da educación eran utilizados polas familias prácticamente como escravos e como escravas no servicio doméstico ou no caso de Genet nos talleres artesanais da familia que o adoptaba, non? Bueno, inmediatamente Genet empeza a destacar moito na escola, non? Ten moi boas notas e ao mesmo tempo empeza a ser moi rebelde, non? Entón escapa continuamente, ao final esta familia o deixa, non? E é ingresado nunha escola, nun reformatorio, nunha prisión infantil até que cumpra a maioría de idade, non? No reformatorio de Leclerc. En este reformatorio que está en París continúa escapándose continuamente, facendo pequenos roubos, o volve a ingresar, volve a escapar, volve a ingresar, non? En 1930, non sei se xa con 18 ou 19 anos, alístase na legión francesa coa intención de escapar do reformatorio, non? Entón, ingresa no exército, ingresa nun corpo dunha legión estranxeira, que é unha cousa horrible, non? Pero podía de coñecer o mundo, non? Entón, a partir de aí, coa legión estranxeira, viaxe a Siria, a Damasco, e o primeiro contacto que Genet vai a ter co mundo árabe. E un contacto que o vai a acompañar toda a súa vida, porque realmente Genet, a partir de aí, vai estar ligando o mundo árabe até a súa morte, non? E logo quero falar disto porque a mí me interesa Genet, porque tamén me interesa o mundo árabe, como me interesa, por exemplo, a moitos
maricas, non? Que en Europa descubriron certas cuestións na cultura árabe e hai formas de descubrirlas, non? Por exemplo, eu opoño a forma que tivo de descubrir o mundo árabe a que pudo ter a xeración Beat en Tánger, non? Eu creo que a xeración Beat en Tánger, Burroughs, toda esta xente, tivo unha presencia colonial, realmente de uso colonial dos corpos, que eles iban a follar, iban a fumar marihuana, e non entenderon prácticamente nada do que había, do que si entendeu Jean Genet, ou do que si entendeu con Goytisolo, non? Logo falaré de Goytisolo porque tamén Goytisolo ten unha influencia tremenda de Jean Genet, non? Que hai en todo isto? Bueno, en todo isto hai un arabista que se chama Richard Burton, que non ten nada que ver co actor, un arabista do século XIX, en inglés, que é o primeiro a introducir as Mil e unha noites, que ele fala dunha zona que se chama zona sutábica. Ele fala desta zona que comprende todo o que é o norte de África, parte do Oriente Próximo, donde as prácticas homosexuais son moito máis habituais do que son en Europa, donde non hai unha identidade gay, pero as prácticas homosexuais existen. Existen porque en estas sociedades que foron islamizadas, pero que foron, digamos, islamizadas e que non están baixo control xudeo-cristiano, o Islam permitiu de alguma maneira que estas prácticas existisen e coexistisen coa heterosexualidade, digamos, máis normativa, non? Isto é moi importante porque isto van a descubrir a partir dos anos 50, 60, un montón de gays en Europa e, bueno, pues se van a ir todos a Marcos, non? Por exemplo. Bueno, me interesa un pouco facer esta, digamos, biografía rápida de Genet, para que vexades un pouco cal foi a súa vida e cal foi a súa aposta vital. Bueno, a principios dos anos 30, vagabundeaba por Cataluña, ten contacto co movimento anarquista de Barcelona. En 1936 é declarado desertor e comeza unha fuxida por toda Europa, é arrestado e expulsado en diferentes países, en Albania, Yugoslavia, Austria, Checoslovaquia. En 1938 ingresa nunha prisión militar en Marsella, tras un suizo é expulsado do exército por desequilibrio mental e por inmoralidade. Ante o ano 43, os pequenos roubos e as entradas en prisión son continuas. Aí coñece a Alain Portot, que é un intelectual francés, que consegue que editen a súa primeira novela, Santa María das Flores, que foi prácticamente escrita en prisión.